Agora vamos a falar sobre a relación entre, bueno, máis que a relación, o que pode aportar a arqueobotánica ao estudio das arquitecturas efémeras no noroeste peninsular. Arqueobotánica é unha disciplina que se dedica ao estudio dos restos vexetais que aparecen en contextos arqueolóxicos e, polo tanto, o que investigamos é a relación que se establece entre as persoas e as plantas no pasado. Por este motivo, é unha das disciplinas claves no estudo das arquitecturas efémeras, porque no maior parte dos casos estaban feitas en materiais orgánicos e mayoritariamente estes materiais eran obtidos a partir das plantas, co cual a arqueobotánica vai a ser a que nos vai a dar información sobre cales eran esos materiais, de onde se obtiñan, si existían prácticas destinadas a obter unhas materias primas concretas, como afectaban a construcción destas vivendas e construccións anexas, etc., a paisaxe. E, bueno, incluso plantexaremos a posibilidade de que estes restos arqueobotánicos nos axuden a comprender incluso como se formaron os depósitos arqueolóxicos. Bueno, a primeira hora fixo Pilar a introducción a estas arquitecturas efémeras. Vímolas no amplo período que iría do quinto ou primeiro milenio antes da nosa era. Eu me vou a centrar en esta revisión da arqueobotánica en relación con arquitecturas efémeras a un período máis concreto, que sería o do bronce inicial ou bronce final, con xacementos que están situados tanto na zona galega como no norte de Portugal, e que van a as mostras que analizamos e das que obtivemos a información proceden de estruturas como estas que vedes na imaxe, gavias de cimentación de construccións probablemente de habitación, gavias que delimitan espacios tipo foso ou incluso en algúns casos probablemente cimentacións de empalizadas, fosas de diferentes tipos que veremos. Algunhas poderían ter sido utilizadas como silos de almacenaxe e outras teñen outros usos que en algún caso non está moi claro e do que falaremos despois, como estas que vedes en esta. En esta zona de aquí, que eso teñe unha morfoloxía máis complexa e teñe unha funcionalidade que aínda non está clara. E, bueno, tamén cistas, pero aquí, como xa entraríamos no que se refire o mundo funerario, en este caso non vamos a entrar en detalle. A leña, a madeira, as fibras eran as materias primas nas que estaban construídas estas arquitecturas efémeras. E a arqueobotánica vai a ser a que nos vai a dar as respostas con respecto a que madeiras eran as que se seleccionaban, ben para facer construir estas arquitecturas, ben para elaborar a cultura material. Estivemos falando de cerámicas, pero moi probablemente máis do 95% da cultura material destas comunidades estaba elaborada en materiais vegetais, utilizarían a madeira e as fibras para facer todo tipo de contedores, cordas, sobre todo. É moi importante esta utilización destas materias en sociedades que non son aínda, non ocupan lugares de forma permanente, sino que teñen unha certa mobilidade, e entonces utilizar estos materiais pues, é máis sinxelo que utilizar a cerámica, que é máis fráxil, máis pesada, etc. E despois teremos información tamén relacionada coa leña que se consumía no interior desas construccións para actividades da vida cotía e para outro tipo de actividades. Estos datos que nos vai a dar a información arqueobotánica nos van a aproximar a xestión que realizaban dos recursos vexetais estas comunidades. Vamos a poder achegarnos a como eran as manufacturas en este momento realizadas en madeira. Centrarémoslo fundamentalmente na parte arquitectónica e despois como eran as paisaxes que percorrían na súa vida cotía. Con respecto a isto, temos un gran problema, que é que a materia orgánica e en concreto a obtida a partir das plantas se degrada co tempo e desaparece.
a non ser que existan unhas condicións de preservación excepcionais, que poden ser o máis habitual na zona noroeste é que entren en contacto co lume pero non cheguen a convertirse en cinza. Entonces, bueno, como explicou Yuri, estes carbóns consiguen preservarse ao longo do tempo nos depósitos arqueolóxicos e os podemos recuperar e estudiar. No norte da Península Ibérica temos algún dos poucos exemplos de manufacturas feitas en madeira datadas na Idade do Bronce, como esta que vedes aquí, que é unha peza que interpretamos como un instrumento musical, un membranófono, que foi recuperado no interior dunha cova asociado a un enterramento da Idade do Bronce. Este é un dos obxectos. Hai un conxunto algo maior que nos dá información sobre cales eran as materias que estaban, as materias primas que utilizaban para elaborar estas pezas e cales eran as ferramentas, porque en moitos casos as paredes destes obxectos conservan aínda as marcas das ferramentas utilizadas para traballar. E vos vou explicar bastante rápido como é o proceso que seguimos nos no laboratorio para obter información a partir deses carbóns que recuperamos nos contextos arqueolóxicos. Bueno, o punto principal antes de chegar ao laboratorio, a etapa crítica para nós é que durante a excavación se recollan as mostras. Sabemos que moitas veces non existen eses orzamentos destinados a facer unhas analíticas, pero recoller unha mostra ao final é introducir sedimento dentro dunha bolsa moitas veces e gardalo. Aquí vamos a presentar datos de algún xacemento que puidemos, o sea, que se fixo unha recollida de mostras exhaustiva e conseguimos estudar pois 13 ou 14 anos despois de que as mostras foran recollidas. Por eso é moi importante, e eu sempre insisto en que a parte fundamental é que as mostras sexan recollidas sempre, aínda que non exista un orzamento, porque todo o que non estamos recollendo en este tipo de xacementos é un rexistro arqueobotánico e arqueolóxico que estamos perdendo para o futuro e que non vai a poder ser recuperado nunca. Por iso é moi importante facer fincapé en esta parte da recollida. Unha vez que chegamos ao laboratorio e separamos os carbóns, me vou a centrar nos carbóns, aínda que a arqueobotánica tamén estudia sementes, frutos, fibras e outro tipo de elementos. Separamos o carbón do sedimento e identificamos con que especie, con que xénero ou con que familia se corresponden. E despois vamos a ver outras cousas que podemos observar nos carbóns, máis alá de que árbore ou de que arbusto procede ou de que planta leñosa. E que serían, eu distingo dous grandes grupos de outros atributos que podemos rexistrar e que nos dan unha información complementaria, que serían, por unha parte, os atributos dendrolóxicos, é dicir, ademais de saber, por exemplo, que un tronco é de carballo, podemos saber que é un tronco, efectivamente, ou que a abeleira que estamos identificando é unha pola, ou que temos unha raíz, por exemplo, porque isto nos dá información sobre cales son as partes da planta que se están utilizando e o traballo que se invirte en recollelas. Despois tamén podemos ter información sobre estacional de determinadas ocupacións, porque podemos identificar o período de morte da planta, que en moitos casos coincide co período de tala para utilizar varas para facer entretecidos vegetais, por exemplo, e sabemos en que época do ano a recollían. O diámetro que teñen, isto tamén ten implicacións co que respecta ao transporte, porque non é o mesmo transportar un tronco que transportar un brazado de polas de un arbusto. E despois, alteracións do que sería anatomía normal dunha planta que nos van a dar indicacións sobre as condicións de vida que tivo esa planta no pasado. Si foi atacada por algún insecto, si sufriu a acción do lume, si foi sometida a unha poda moi agresiva. Todo este tipo de cousas quedan reflexadas na propia anatomía da planta e as podemos ver cando analizamos.
E despois habería outra serie de atributos que serían que darían información sobre tafonomía e que é o que estivemos traballando máis estes últimos anos e proporcionan información complementaria a outros materiais arqueolóxicos. Por unha parte, sabemos canto máis grandes van a ser os carbóns que atopemos, menos se moveron do sitio onde foron queimados, canto máis pequenos, máis se movilizaron. Si teñen as arestas redondeadas, máis movilización tamén. E despois podemos identificar se están utilizando madeira podre ou madeira fresca, porque a madeira, como un material orgánico, vai sufrindo procesos de degradación, primeiro colonizada por fungos, despois entrarían os xilófagos, etc. E todos esos organismos que entran a degradar a planta nos dá información pois, que pode estar relacionada con que, pois, por exemplo, que están queimando leña que non está en bo estado, que está podrida, ou pode estar apuntando a existencia dunha manufactura, porque moitas veces as manufacturas vexetais, como están expostas a intemperie moito tempo, se ven afectadas por estes procesos de degradación. E despois tamén teríamos información sobre como son os procesos de combustión que levaron a esa carbonización. E despois, o que vos vou a presentar está derivado das análises que fomos realizando durante estes últimos anos en relación con diferentes proxectos de investigación, algúns liderados por min, outros polo Civío, no norte de Portugal e na Universidade do Miño. E para obter a información que vos vou a presentar agora, non só recurrín aos datos que temos da arqueobotánica, sino que no noroeste peninsular, vale? Sino que recurrimos, porque como temos unha preservación na que, como vos digo, só se conserva o que se carboniza non é todo, vale? Entón, vamos a... Alguns datos os temos que recopilar a partir de contextos arqueolóxicos de outros lugares de Europa onde hai unha conservación excepcional por saturación de auga, como é o caso destas imaxes que vedes á esquerda, e o xacemento da Idade do Bronce de Mast Farm, excavado nos últimos anos, e que aquí hai un incendio e conservación por anegamento, co cual temos toda a arquitectura conservada e toda a cultura material, incluindo, pois, por exemplo, as ferramentas enmangadas, que é unha cousa que aquí pois, normalmente non chega a conservarse. Aquí podemos ver como eran esas arquitecturas, as técnicas constructivas, como se traballaba a madeira, para comparar coa nosa evidencia, que é moito máis fragmentaria. E despois recurrimos tamén a estudos etnográficos e etnobotánicos que nos dan información sobre determinadas técnicas constructivas tradicionais que poden ter a súa raíz xa incluso na Idade do Bronce ou antes, e usos etnobotánicos de determinadas plantas, porque os usos das plantas son limitados, o sea, non hai unha variedade infinita de usos que lle podemos dar a unhas determinadas plantas. Entonces, si conocemos eses usos tradicionais, podemos apuntar que cando temos unha planta nun xacemento, pois probablemente tivera un uso determinado. E despois podemos recurrir con toda esta información a realizar arqueoloxía experimental para comprobar pois determinados como funcionarían determinadas ferramentas, pues, por exemplo, en este caso, un exemplo en Suiza de como se realizaría a tala desas árboles que se necesitan para a construcción. Bueno, e entonces vamos a facer esta breve revisión de información que temos no noroeste peninsular sobre estas arquitecturas efímeras no que respecta a materias primas e técnicas constructivas, prácticas de xestión das plantas relacionadas co aprovisionamento de materias primas para a construcción, cales eran as paisaxes que se frecuentaban para recoller esa materia prima, e despois deixar uns apuntes sobre as posibilidades que ofrece a arqueobotánica para reconstruir procesos tafonómicos en estruturas complexas, como serían o caso das fosas que atopamos en xacementos deste momento. Os postes de madeira serían o
elemento sustentante fundamental de estas arquitecturas efímeras. Para saber cantos postes serían necesarios, nas estructuras tipo gavia é complexo porque non temos, teríamos que calcular a superficie, pero se simplifican en aqueles casos nos que conservamos os buratos de poste, que serían como os negativos dos lugares onde estarían cimentados eses troncos. O burato de poste nos vai a dar o diámetro máximo que tivo o tronco que estaba colocado no seu interior. E o reconto deses postes nos van a dar información tamén do número de troncos que eran necesarios para poder construir unha vivenda deste tipo. No caso, por exemplo, deste de Sete Pías, do que despois nos falará Ángel, temos aproximadamente 50 troncos ou máis eran necesarios para construir esta construcción. Tedes que ter en conta que é unha cantidade significativa de troncos, porque, como vos dixen antes, son comunidades que teñen unha certa mobilidade, co cual estas estruturas teñen unha vida relativamente curta e hai que volver a construir outra vez e todo eso vai xenerando unha presión sobre o bosque porque son árbores xa dunha certa entidade. No caso do Pego, que é un xacemento do bronce final que está no norte de Portugal, esta gráfica representa os diámetros máximos dos buratos de poste e a profundidade. A profundidade é máis relativa porque, dependendo de cal foi o sistema de excavación, vai a ser máis ou menos fiable. En este caso foi excavado a man e entonces probablemente as profundidades se corresponden bastante coas profundidades orixinais. E os diámetros que teñen os troncos utilizados en este asentamento irían entre 20 e 50 centímetros de diámetro. Xa son, os de 20 centímetros son árbores relativamente novas, pero os de 50 xa son árbores dunha certa entidade, co cual se vai xenerando unha presión sobre o entorno que tería o seu impacto. Para saber que materias primas utilizaban como postes, podemos recurrir tamén a identificar os carbóns que aparecen no interior deses buratos. Pero hai un problema, que eses carbóns non só se corresponden cos postes que podían estar aí cimentados. Temos carbóns que se corresponden cos postes moi probablemente porque as puntas dos postes se queimaban para conseguir que a madeira durara máis e non podrecera. Vale, entonces, moi probablemente sí que temos restos das puntas deses postes que estaban cimentados, pero despois os buratos de poste funcionan como trampas sedimentarias e ali acaba depositándose un montón de carbóns pois relacionados coa leña que se queima a diario e que polas prácticas de limpeza no interior das estancias pois se van depositando no interior destas estruturas. Co cual, temos que, en este caso que é o do Pego, o que se ve aquí é que cando o que esperaríamos atopar sería un único taxón, porque sería o que se correspondería co poste, temos normalmente bastantes máis, porque é o que vos digo, que aí se vai depositando todo o lixo. Probablemente estes postes estaban realizados en madeira de carballo porque é a madeira preferida para a leña e para a construcción en momentos posteriores, e nos casos nos que temos un único taxón nos postes que parece corresponderse co poste, suele ser madeira de carballo. Con respecto ás cubertas, este a parte que está quizás peor documentada, porque a máis, a non ser que no futuro atopemos unha construción que estaba completamente arrasada por un incendio e conservemos todo in situ, é moi difícil que se chegue a conservar a cuberta porque é a parte máis frágil destas estruturas. Probablemente eran cubertas vexetais. Estas cubertas vexetais en realidade se poden facer con calquer tipo de planta. O fundamental nunha cuberta vexetal é que teña unha inclinación determinada e un grosor determinado e funcionan perfectamente. Entón, aquí hai algunhas plantas que temos documentadas no registro arqueolóxico e que poderían ter sido utilizadas como materia
prima para as cubertas, que son tallos de todo tipo de cereais. En este momento se está cultivando trigo, cebada, todos os tallos dos cereais se poderían ser utilizados na cuberta. Tamén os carrizos, esta vexetación acuática, carrizos, xuncos, este tipo de plantas poden ser tamén utilizadas na cuberta. Aparecen moitas veces fentos carbonizados que tamén poderían utilizarse combinados con outras plantas e despois tamén polas de xestas que seguramente pues, ou ben para o que sería cuberta ou ben para o entretecido que a soporta. Os entretecidos precisamente son unhas das estructuras máis que máis demanda de materias primas requeriría, porque os entretecidos serían os que pecharían as construccións, os que soportarían a cuberta, nos que estarían construídas todas os peches anexos. Moi probablemente estiveran elaborados de madeira de abelaira. Hai algúns casos nos que temos esas pequenas polas de madeira de abelaira afectadas por insectos xilófagos, o cual quere decir que estiveron expostos e tal, que probablemente se corresponden con manufacturas. A utilización das abelairas está apuntando tamén a unha xestión silvícola desta planta, porque para facer estes entretecidos, estas aplicacións arquitectónicas da cestería, se necesita que as polas teñan o mesmo diámetro, a mesma longitude, e iso se consigue podando a abelaira, aínda que de forma natural xa dá esas varas longas, non sempre teñen a mesma longitude e se necesitan que teñan sempre o mesmo diámetro. Co cual apuntan tamén a que estas comunidades realizaban unha xestión sobre o bosque. Despois estarían as cordas, que servirían para unir eses entretecidos cos troncos, as cubertas vexetais cos entretecidos que as soportan, e cordas da Idade do Bronce solo temos documentada polo momento na zona norte da península, esta que vedes aquí, na cova del Pendo. Estaba feita con xunco, con algunha especie de xunco, que tamén podería ter sido utilizado aquí no noroeste, e tamén puido ser utilizada para facer cordas, pois o liño, que o temos documentado ben en algúns dos xacementos, ou especies tipo enredadera, como esta Oclematis vitalba, que é a erva dos esmoleiros, que se pode utilizar como corda directamente o seu talo para atar, e é moi resistente e non necesita ni siquiera elaborar unha corda propiamente dita. E despois quería falar das fosas. Isto é o que sabemos da arquitectura construída, pero no que respecta a arquitectura subterránea, que serían as fosas, serían o elemento máis habitual que aparece nos xacementos arqueolóxicos. Moitas veces terían que ver con estruturas de almacenaxe, pero son estruturas moi complexas nas que teñen un ciclo de vida moi largo, porque se construíron, almacenaron unha colleita, dúas colleitas, tres colleitas. Cando acabaron de ter ese uso de almacenaxe, foron reutilizadas na maior parte dos casos como lixeiras ou en algúns casos con depósitos intencionados nos que foron depositadas tamén cerámicas, e en algúns casos nos queda a dúbida de si non serían tamén utilizadas como lugares de enterramento. En este caso, a arqueobotánica aporta información paralela a que optemos a partir da análise de outros materiais, como sería, por exemplo, a cerámica, como veremos a continuación. O que vemos esta gráfica con tantos colores, o que vedes aí é que hai diferentes episodios nos que se vai botando carbón, que se corresponden con diferentes momentos e que son diferentes dentro dunha mesma fosa e entre fosas. E ademais de eso que aporta a información da identificación taxonómica, despois, como registramos tamén os tamaños e a erosión dos fragmentos, nos dá información sobre os procesos de movilización que tiveron eses carbóns antes de chegar a esa fosa. E isto tamén é moi interesante para comprender os procesos de deposición e para facer a selección das mostras que queremos enviar a datar, porque canto máis movilizadas, menos adecuadas para datación.
E en esta gráfica simplemente o que estaría sería todos esos puntos nos que que vedes marcados con colores aí son cerámicas, concentracións de cerámica que coinciden coas concentracións de carbón no caso deste xacemento de Monte das Cabanas, e é unha pauta que vimos observando en outros xacementos como por exemplo este de Monte Calvo, de Pego, onde tamén a concentración de carbóns coincide coa concentración de cerámicas. Parece que as cerámicas e os carbóns que se depositan nas fosas siguen un ciclo similar antes de acabar no seu interior. Estamos facendo agora unha no xacemento do Freixo se fixo o experimento de escavar media fosa e retirar mostras cada centímetro, e eu estou identificando todos os carbóns que apareceron en esas mostras por centímetro, co cual vamos a poder ver, bueno, que se ve xa aí na gráfica e que temos tres unidades estratigráficas, pero dentro dunha mesma unidade estratigráfica hai microepisodios de concentracións de carbón. Estos datos que teñen proporcionado as fosas nestos últimos anos teñen permitido que conozamos moito mellor como explotaban o bosque e xestionaban estes recursos leñosos as comunidades do bronce inicial e do bronce final. Tiñan preferencia por dúas especies, por dous taxóns, o carballo e as fabáceas. Entre as fabáceas estarían o toxo, a xesta, este tipo de plantas leñosas. Teñen moita importancia e aparecen repetidamente especies que crecerían no claro do bosque ou na orla arbustiva do bosque, como serían os espiños e as abelairas. E despois aparecen de forma moi esporádica, pero sí que están dando xa unha información moi interesante a nivel de usos de plantas, pois eses fentos que vos decía que podían ter sido utilizados nas cubertas, e temos xa en varios dos casos unha explotación da Vitis vinífera, probablemente silvestre, pero xa está o consumo da madeira e do fruto desta especie en este momento. E despois, moi brevemente, hai outras fosas que son moito máis complicadas, nas que os carbóns polo momento non conseguiron dar moita luz sobre a súa función orixinal. Serían estas fosas que están documentadas na Pataqueira e en Vilamerelle, en Palas de Rei, que son estruturas de tendencia rectangular, moi profundas, moi estreitas, abren un pouco cara a parte superior. Son un tipo de estruturas que aparecen por toda a Europa Atlántica desde o Neolítico, que as temos desde o sur de Portugal hasta Alemania, e que non se sabe exactamente para que servían. E aquí os carbóns sí que parece que nin responden siquiera a esas deposicións intencionadas de materiais no interior, senón simplemente son carbóns que van contidos coa terra que se utiliza para encher esas fosas. Pode ser que estas fosas, unha das posibilidades é que foran ou estruturas defensivas para, como son trampas para persoas, ou trampas de caza para animais. Pero bueno, de momento en este caso sí que a arqueobotánica non deu nada de información. E xa para acabar, unha última cuestión xa para enlazar co que vai a presentar Andrés a continuación, e ten que ver coa entomofauna que a veces podemos identificar en eses procesos de degradación da madeira. Os insectos xilófagos se dedican a comela, e a identificación en algúns casos do tipo da familia do insecto que temos dá información de tipo ambiental. En este caso son tamén unhas mostras recuperadas en esa estructura en Palas de Rei que están afectadas por un insecto que non crece en lugares de habitación, sino que é típico do solo do bosque, que vai degradando a madeira hasta convertila en humus, ese curculionidae que vedes aí na imaxe, co cual, bueno, eu creo que simplemente a grandes trazos o que sabemos hasta agora e as posibilidades que ten a arqueobotánica para ofrecer información sobre estas arquitecturas efímeras. Muchas gracias.